As plotas no IESA se na 18ª Regata Ramiro Carregal-Rei que se disputa este fin de semana. A 18ª edición da Regata Ramiro Carregal-Rei Bota a andar este sábado, dende as inmediacións do Real Club Náutico Portosín, organizador da cita belística de maneira consunta co Club Náutico e Deportivo Ribeira. Con trazado costeiro, este primeiro día da regata levará os veleiros dende a Ría de Muro Senoiata de Arousa, nun percorrido cheo de gran beleza paisaxística, sendo eixo central o faro de Corrubedo, do que os titulares de cada barco participante se sogan a súa posesión. Con especial atención aos baixos de Basoñas e ao paso de Sagres, os regatistas disfrutarán de todo o atractivo do litoral, facendo unha navegación interior hacia o final do trazado. O domingo as probas disputaránse no interior da ría de Arousa con dúas probas ao vento entre boias, tipo barlovento sotavento. Parten varios favoritos entre os que destaca o Siradela, de Francisco Gúdez César Álvarez, que veñen de gañar a regata Guardia Marina do Real Club Náutico de Vigo, e a Escuela Naval Militar de Marín o arroutado de José Manuel Pérez, ambos barcos do Club Náutico Portosín.